É Corium Galicia, o noso... E o pulpo trouxe o mariflor. O bebé aí. Millares, niño. Ah, es para secundaria. Sí, he puesto de... Chocolate, leite e remover moito e quentar, non? E iso agora gira, non? Ese tambor, verdad? Ya viene un manito, sí. Sí. Xa, cantas castañas veñen en cada paquete? Nada, colles dúas moreas e nada, é Pero, imposible decir. Pero a repetir, non? Se repite a xente ou non? Claro, cada un pide... Sí. Veis, isto que é? Fanta ou viño? Fanta de naranja, fanta de limón, Coca-Cola, auga. Vale. Palilleiras de Vimianzo ou de aquí de Laxe? Ah, de Laxe. Pero sodes iguales que as de Vimianzo, verdad? Porque esta é igual, as mulleres tamén sodes iguales, parecidas. Sí, como el genio, parecidas. Somos igual. Eu sou de Vimianzo, pero non ten nada que ver. Bueno, é que estades facendo unha muestra de que? Unha exhibición, que é isto? Isto? Sí. O que estou facendo eu? Sí. Ah, é pon a chaqueta dunha novia. Unha torerita dunha novia. Canto tempo leva a facer esa? Bastante. Hai que lle meter horas. Canto tempo, máis ou menos? Non sei. Eu traballo a trociños e non lle podo dicir, Pero traballando todo o día, que unha semana, 2 semanas? Rápido é usted, levalle máis. Mais? Un mes? Mira que precioso, Sí. Os homes tamén poden, Iso que é, concretamente, que está a facer? Con tapete. Con tapete. Un tapete. Canto vai ter de largo? 1 metro. 1 metro, que tempo leva a facer iso dun metro? Ai, a mí levame moito. Unha semana? Ai, sí. 2? A mí levame moito porque eu son moi lenta. Aí, desde aí, levame menos, que son máis experta. Non? Pero dedicándolle un día, bueno, as 8 horas, Ai, bueno. 9 ou 10 ao día... Ai, bueno, o que vive deso, sí, pero no, para nós é un hobby. Ah, isto é como hobby, entón? Claro, para nós é un hobby, Ah, vale. Ah, mira. É un hobby que fai algo de ruido, non? Os palillos eso fan certo ruido a chocar uns cos outros. Sí. Bueno, gracias, De nada. Buenas tardes. Que tal están as castañas? Riquísimas. E que dan as castañas con que? Con un vaso de agua, un vaso de viño, que é? Viño. Coca-Cola, agua, Viño, Coca-Cola e agua. chocolate. Chocolate tamén, non? Pero a repetir ou non se repite? Eu non fui ali pero no tipo grande. Sí. Pero están boas as castañas, pregunto. Riquísima, é verdad? Están no seu punto. Pois había que meterlle unha tacita de viño tinto. Verdad? Non... Bueno, o chocolate tamén está ben, pero a agua, buena agua... Así, Bueno, gracias, Para vídeos que vive. Muy bien. Para YouTube.
E que tal está o cu café? As castañas cu café? Está muy bien. As castañas cu café que tal? Con chocolate. E non sería millón un vasiño de... Caña, caña. Vino. Caña ou viño, a ver, eu caña non me atrevería tanto, pero cun viño sí, verdad? Bueno, pois venga, dalle duro.